O Carme dos Pincheiros chega este ano á Pobra con máis forza que nunca. Comezará este mesmo venres día 17 e alongarás ata o luns día 20, día forte para a festa, no que a Orquesta Cubo amenizará a noite e terá lugar a gran queima de fogos artificiais e combate naval. O aumento do investimento do Concello axudou a que este ano os pincheiros vivan a súa mellor programación. Este ano incrementamos a subvención por parte do Concello en 1000 e pico de euros e que era necesario, non? Casi xa igualando co Nazareno, porque a recaudación que se produce tamén, hai que decirlo, a través das barracas e dos postos de atracción das feiras, pois tamén é cada vez máis parecido ao Nazareno e, polo tanto, é xusto que sexan as dúas festas tratadas da forma máis parecida posible. Como é habitual, os sanjuerguines serán un dos pratos fortes no día do sábado, pero este ano cunha novidade. A Festa da Auga celebrarase ás 4:30 da tarde e dende a comisión abordaron esta idea co fin de facer unha festa para todos os públicos. Intentamos organizar unhas festas para todas as idades. Sobre todo para os máis pequenos contamos todos os días ca presenza dos Xigantes e Cabezudos e ademais queremos anunciar que este ano teremos sorpresas ao respecto. O sábado contaremos con espectáculos musicais e pola tarde será a Festa da Auga, que ademais queríamos destacar que este ano será por primeira vez á tarde. Puxémola ás 4:30 precisamente para que os nenos e nenas poidan disfrutar plenamente destas festas e imos a facer a proba a ver se vai ben continuar outros anos. Tamén contaremos o luns con hinchables e coa festa da espuma. Tamén temos bandas de rock e a Olimpiada Pincheira para os máis mozos o sábado pola tarde. Temos bandas de música e contaremos tamén con moi boas orquestas este ano. O pregón deste ano correrá a cargo do Centro de Atención á Discapacidade. Será o venres ás 9 da noite dende o balcón do Concello. Os rapaces do centro, xunto coa súa directora, abrirán as festas do Carme dos Pincheiros. Os desfiles dos Xigantes e Cabezudos percorrerán as rúas pobrenses venres, domingo e luns.